Que tal, bos días? Creo que andabes preguntando por min estes días, non? Pois aquí estou. Bo día, vamos a ver. Quixera empezar nesta primeira comparecencia despois de Semana Santa para dar conta, en primeiro lugar, de dos temas que creo que nos deberán de ocupar na axenda política desta semana. En primeiro lugar, na axenda das liberdades públicas e dos dereitos fundamentais, a extrañeza porque unha fundación como a Francisco Franco pode emitir un tuit celebrando o triunfo do golpe de Estado e o comezo dunha dictadura sin que pase nada neste país, mentras se encarcela a tuiteiros, se encarcela a músicos, simplemente polo seu exercicio da liberdade de expresión. Sona raro vivir neste período de recorte de liberdades nunha total e absoluta impunidade sin defensa dos dereitos dos máis débiles. E, en segundo lugar, quería referirme tamén a outro asunto que creo que é importante, e é importante tamén pola dimensión que ten desde o punto de vista económico para o noso país. Hai un acto onde ven Rajoy a falar da 57 que comparte, creo que, cun alcalde, e nese acto se presume da propia A57. Como saben, a Lei de Estradas do Estado, a Lei de Carreteras del Estado, do ano 2015, prevé no seu anexo segundo a existencia dunha autovía, a autovía do Atlántico, lle chaman, que ten un trazado que vai desde A Coruña hasta Porriño e que, polo tanto, discurrirá en paralelo á AP9 durante aproximadamente 170 kilómetros, o cal supón, no caso de que se construa, cando estea construída completamente, un desembolso de prácticamente 1.500 millóns de euros, calculamos nós, se temos en conta incluso o custo por kilómetro que fai o propio Ministerio de Fomento. Isto é unha barbaridade desde o punto de vista do gasto público, pensamos que é un gasto absolutamente superfluo e que con ese diñeiro se podía rescatar perfectamente a AP9, de tal maneira que pudésemos ter unha AP9 galega e pública, libre de peaxes, e, polo tanto, non levar a cabo unha construción dunha autovía que absolutamente entendemos nos que é innecesaria. Para circunvalar Santiago, igual que para circunvalar Pontevedra, xa existe a propia AP9 que se podía liberar e poñer ao servicio do conxunto da cidadanía. Ben, estes eran dos temas que quería poñer en riba da mesa porque pensamos que son temas que interesan a cidadanía e moito. Interesan a cidadanía moito porque están comprometidos tanto os seus dereitos, as súas liberdades públicas, como os seus intereses económicos e de cohesión socioeconómica, non solamente para o conxunto do litoral, sino para o conxunto do noso país. Dito isto, tamén sei que moitas e moitos de vos preguntades polo meu silencio durante estes días. Prácticamente 2 semanas, a parte da actividade parlamentaria, sin facer declaracións públicas que viñeron determinadas por 3 condicións. En primeiro lugar, por unha razón de prudencia, estábamos xestionando unha situación complexa dentro do espacio político e a prudencia aconsella, tendo en conta ademais cales son as miñas funcións de mediación dentro do espacio político, que intentar resolvela requerise discreción a hora de facer tamén pronunciamentos públicos que puidesen condicionar definitivamente a actuación dos propios órganos colexiados, que en definitiva son os que teñen o poder completo de decisión e, polo tanto, por lealdade tamén a eses órganos e por lealdade ao conxunto do espacio, omitín facer calquera tipo de declaración que puidese condicionar isto. Sei que isto pode extrañar na política, unha política moitas veces acostumada a facer as cousas de outra maneira, onde haxa un liderazgo que se impoña a golpe de martelo sobre os discos duros, por decirlo claramente, fronte a outro tipo de conducir os espacios políticos onde se prime a deliberación interna, onde se prime a construción dos consensos, onde se prime a búsqueda de solucións fronte ao desencadenamento dun conflito sempre enquistado. Esas foron as razóns polas que eu no seu momento e hasta o día de hoxe guardei silencio e, polo tanto, é o momento no que xa, evidentemente, dentro do exercicio das miñas funcións tamén parlamentarias e como voceiro do espacio político de Marea, pois, evidentemente, comparezo entre todos e todas vos para responder as preguntas que teñades a facerme. Imos ver, estamos ante unha cuestión de ética na política. En Marea naceu para facer política dunha forma diferente a como se veña facendo neste momento. As mulleres e homes que conformamos en Marea
viñemos aquí cun compromiso claro, que foi a defensa inquebrantable dos dereitos fundamentais, das liberdades públicas, dos dereitos sociais, para facer viable un proxecto nacional galego baseado na democracia, na xustiza social, para comprometernos con aqueles e con aquelas que non teñen voz. E escollemos un camiño. Escollemos o camiño do compromiso, un camiño difícil, un camiño que nos facía salir a moitas e a moitos de nós da nosa propia zona de confortabilidade para comprometernos polos demais, para comprometernos con aqueles que incluso non coñecemos. E ese compromiso levounos a enarbolar tamén outra forma de facer política. E esa forma de facer política supuxo o enarbolamento da ética na nosa actuación, nos nosos comportamentos. Supuxo renunciar aos privilexios que hasta ese momento se utilizaban en moitas ocasións por parte da clase política e que os afastaban, entendíamos nós, do que era unha actuación apegada á cidadanía e ao servicio real dos seus intereses. Pensamos que esa nova forma de facer política nos supuña abandonar todas as prácticas desa bella política. Ademais, por unha razón que é importantísima, e é que nós, na nosa actuación, non nos representamos a nós mesmos. Nós representamos a outras persoas. Decidimos representar a outras persoas e, nomeadamente, a persoas que non teñen voz no día a día. E son persoas que non teñen voz porque teñen traballos precarios e non poden protestar baixo o risco de que os despidan. Temos que dar voz ás mulleres que non poden denunciar as situacións de violencia que sufren dentro das súas casas. Temos que dar voz àqueles que marcharon e que, polo tanto, non poden estar aquí para demandar unhas condicións de traballo dignas e un futuro digno para o seu país. Asumimos ese compromiso, renunciando ao conxunto deses privilexios. Eso para nós supuña tamén un compromiso, un especial compromiso ca ética, unha renuncia absoluta a empregar calquera tipo de privilexio que derivase da función do noso cargo. Nos decidimos renunciar voluntariamente a todo iso, decidimos renunciar a calquera abuso de poder, decidimos renunciar a calquera abuso da nosa propia condición como parlamentarios e parlamentarias, decidimos renunciar a esa situación simplemente por unha vocación de servicio público, de servir aos demais. Por iso, algúns entendemos, e é a miña opinión, que un uso indebido da condición de parlamentario, de parlamentaria, de representante dos demais, para un asunto privado, un asunto que seña simplemente pedir, obstaculizar ou interferir de calquera maneira nunha actuación policial que buscaba esclarecer uns feitos relacionados coa causación dos danos en Compostela, é un uso indebido da propia posición que confire a condición de parlamentaria, para a cal nin está previsto, nin o noso propio código ético permite en forma algunha. Isto para nós supón a posta en cuestión dos propios valores que defendemos, a posta en cuestión dos valores que nos postulamos, a posta en cuestión de todo aquilo que vimos facer a política e entendemos, e eu desde logo entendo, a miña opinión, que eso debe dar lugar á asunción de responsabilidades. E por iso creo que as persoas que se colocan nesa situación son as que deben de responder, pero deben de responder en primer lugar ante o conxunto da cidadanía, aos cales xeramos unhas expectativas de cambio, xeramos unhas expectativas dun comportamento diferente na nosa forma de estar en política. En segundo lugar, para os nosos propios votantes e as nosas propias votantes e a xente que traballa día a día defendendo os valores de En Marea e aos cales nos debemos, evidentemente, e en terceiro lugar, tamén a propia organización que ve comprometida tamén a eficacia da súa actuación se este tipo de conductas non dá lugar a asunción de responsabilidades. Por esa razón, eu considero que a compañeira non debería de continuar no exercicio das súas funcións. Sí. Ben, o Consello das Mareas emitiu a semana pasada unha opinión política. Evidentemente, a súa posición sobre uns feitos que coñecemos e, polo tanto, todo o valor que ten é un valor político, que estamos en política, e, polo tanto, ese valor é de primeiro orden. A decisión do grupo parlamentario eu enmarco en primeiro lugar nunha actitude comprensible tamén en función dos afectos, pero considero que o grupo parlamentario non debe de cargar colectivamente cunha responsabilidade
que debe ser asumida, no seu caso, individualmente pola persoa que realiza determinados actos que son contrarios ao código ético. Polo tanto, creo que é injusto facer cargar a un colectivo cunha responsabilidade que é individual. Evidentemente, como vostedes saben, estamos ante a emisión dunha opinión política por parte do Consello. As actas, como saben, incluso legalmente, son dos diputados e das diputadas e, polo tanto, a única apelación a que cabe facer neste momento é a da propia responsabilidade e a madurez política e a seu propio compromiso cos valores éticos do espacio político de En Marea para que adopte as decisións que son oportunas. Ainda non coñecemos cal é ese parecer despois da decisión adoptada polo Consello das Mareas. E, polo tanto, eu agardo tamén reflexión, madurez, responsabilidade, altura de miras para poder adoptar unha decisión que seña positiva, en primer lugar, para o conxunto da cidadanía, que ve en nós unha lexítima alternativa ilusionante e esperanzadora de cambio político. En segundo lugar, para aquelas persoas que confiaron en nós, tamén nesa persoa para o exercicio das funcións parlamentarias. En terceiro lugar, para facilitar a eficacia da actuación institucional dentro do propio espacio político. Disculpe? Eu acabo de explicar, efectivamente, que considero que a compañera debe asumir as súas responsabilidades e que as responsabilidades deben estar á altura do que se espera de nós como espacio político. E nós non somos un espacio político calquera. Nós asumimos un alto compromiso ético á hora de exercer as nosas funcións. Acordamos un pacto que fixemos, en primer lugar, co conxunto da cidadanía e tamén cas persoas que nos levaron a ser representantes públicos, empezando polo propio espacio político e a seguir, e con máis importancia ainda, polo conxunto da sociedade, non solamente naquela que confiou en nós, sino tamén con aquela parte da sociedade que ainda non confiou en nós no seu momento, pero aos que nós queremos chegar e seducir. Nós temos que enviar unha mensaxe moi clara a esa xente de que non os decepcionaremos. Nós non queremos decepcionar a xente. En Marea non quere decepcionar a sociedade e nós estamos dispostos a ir hasta o final para dar a cara polo conxunto dunhas maiorías sociais que esperan de nós unha forma diferente de facer política. E, polo tanto, consideramos, e desde logo é a miña opinión, que esta situación compromete, desde o punto de vista da ética, o exercicio da función que vimos chamados a representar na política. E como expliquei, a decisión do grupo parlamentario enmarco en primeiro lugar dentro dunha perspectiva dos afectos. Eu comprendo desde ese punto de vista e podo compartir incluso ese punto de vista, pero penso que en política as responsabilidades son tamén individuais en primeiro lugar e afectan a aquelas persoas que son autoras das conductas e, polo tanto, considero injusto que o grupo parlamentario no seu conxunto teña que cargar sobre os seus ombros co peso dunha responsabilidade que solamente corresponde a unha persoa. A decisión correspóndelle a ela, non ao grupo parlamentario. Polo tanto, considero que debe ser ela e non o grupo parlamentario quen se pronuncia sobre ese particular. E, polo tanto, con independencia de que o grupo exprese ese afecto, creo que a asunción de responsabilidades de forma madura, de forma coherente cos nosos principios políticos, debe dar lugar, eu creo que, a unha decisión. Eu creo que o Consello Político das Mareas dá unha opinión política sobre este particular e que esa opinión política é compatible con esa expresión de afecto. Por lo tanto, dito isto, considero tamén, desde logo, injusto que o grupo parlamentario asuma colectivamente unha responsabilidade que non lle corresponde. O meu compromiso como voceiro, evidentemente, é co conxunto do grupo parlamentario, mas é tamén co conxunto do espacio político e, sobre todo, co conxunto da cidadanía. Por lo tanto, cando expreso as miñas opinións ou cando exerzo como voceiro dunhas ansias de alternativa, de esperanza de cambio político para o conxunto do país, que vai máis alá dunha situación puntual como pode ser esta, onde se produza un desencontro. Desencontros tenos habido en outras ocasións e temos superado, eu creo que de forma solvente, e creo que isto tamén deberá dar lugar tamén a superación do conflito de forma solvente. A xente espera de nós que nos preocupemos polos seus problemas e que deixemos de lado todo aquilo que nos distraiga do que son os problemas da cidadanía.
asignar de forma individual como máximo responsable do grupo a súa expulsión? Non, eu creo que neste momento existe unha situación que ten unha solución. En primeiro lugar, a solución está pola resposta que a propia compañeira dea, e esa resposta, eu confío que seña unha resposta serena, unha resposta meditada e unha resposta que seña coherente cos valores que defendemos no espacio de confluencia. Por lo tanto, apelo en primeiro lugar á súa propia responsabilidade. Creo que non é conveniente e que non é xusto facer cargar sobre terceiros o que é a propia responsabilidade díxena do grupo parlamentario, igual que penso que cada quen está exercendo as súas funcións, tamén o espacio político e o Consello das Mareas. Creo que neste momento o que corresponde é apelar esa responsabilidade. Esa opción neste momento nos non a contemplamos, eu non a contemplo. Non a contemplo por unha razón, porque a forma de dirimir os conflitos sempre no espacio político de Marea é a búsqueda de salidas razonables e razonadas, e non é razonable buscar esa salida cando neste momento temos unha apelación pendente todavía da responsabilidade. En todo caso, existe unha solución tamén a este conflicto aparente presentado, que eu creo que non é tal, sobre a posición que eu creo que do grupo parlamentario nace comprensiblemente dese afecto e desa vontade de pretender excusar esa responsabilidade que solamente lle corresponde á diputada, que é a de tanto o grupo parlamentario como o espacio político, como o Consello das Mareas, teñen unha mesma legitimidade de orixen. Todas e todos estamos aquí porque nos escolleron unhas persoas inscritas e decidiron que nós fósemos os que nos presentásemos como candidatos ou como candidatas, e desa mesma maneira as persoas inscritas foron as que decidiron que un consello político neste momento seña o que entre asambleas, entre plenarios, estableza as liñas de acción política e exprese como máximo órgano as súas opinións políticas. Pero hai un espacio de orixen, e ese espacio de orixen que dá legitimidade a toda a nosa actuación son as persoas inscritas. Por lo tanto, ante un conflito que se tornase irresoluble, existe unha solución, porque non hai conflitos irresolubles nunca, e é darlle a voz de forma inapelable ás persoas inscritas. Eu creo que existen moitos mecanismos sen ter que activar ese ao que vostedes acaba de referir. Ben, a Semana Santa foi un período de reflexión, eu creo que bon para todo o mundo. Esperemos a ver agora nas próximas datas cal foi a reflexión que cada quen fixo no espacio político. Perdón, disculpe. Falamos antes de que fose este período de descanso, onde cada quen tuvo oportunidade de facer esa reflexión. Sí, sobre a pregunta aos inscritos, entendo que está pensando en facer unha consulta dentro de Marea para que os inscritos decidan se deben ir ou non. Os nosos estatutos permiten a realización de consultas telemáticas para asuntos que señan de especial trascendencia. E eu creo que presentar isto como un conflito irresoluble é un error, porque hai un órgano máximo, e o órgano máximo nin é o grupo parlamentario, nin é o Consello Político. O órgano máximo son as persoas inscritas. Por lo tanto, no caso de que non se albisque outra solución, en un período razonable, é evidente que existe unha vía inapelable, que é a vía democrática, que é a vía da participación. En Marea é un espacio participado, é un espacio democrático, é un espacio onde todo o mundo ten voz. E a diferencia de outras formacións políticas, nos atribuímos a voz de forma moi constante. Como vostedes saben, temos plenarios, o que son asambleas, cada 6 meses, temos procesos de participación continua, temos procesos de participación telemática, fixemos partícipes a todas as persoas inscritas o ano pasado da consulta sobre a moción de censura, fixemos consultas a todo o mundo de forma telemática tamén sobre as distintas composicións dos órganos, e, polo tanto, chegado o momento, evidentemente, esa é unha alternativa que o Consello das Mareas, desde logo, podría considerar, e eu creo que sería, no caso de que non se produza unha resolución previa do conflito, unha solución que eu creo que todo o mundo estará de acordo, en que esa é unha solución xusta e inapelable.
A orixen deste problema está nos feitos que son coñecidos por todos e, polo tanto, esa é a orixen, non hai ningunha outra razón que non seña esa orixen. E o que temos que resolver e xestionar é como respondemos conforme os nosos propios postulados éticos e políticos a esa situación, non a ningunha outra. Que mellor que nas críticas que está recibindo vostede por parte dos alcaldes, das mareas, en concreto, o alcalde de Ferrol, do Goberno, onde mesmo o alcalde de Santiago, Martín Noriega, que falou dunha mala xestión desta crise por parte de vostede, da Dirección da Liga de Mareas. Ben, eu creo que unha boa xestión da crise teria sido a asunción pronta de responsabilidades por parte da persoa que, ca súa conducta, compromete o espacio político. Eso é o que cabería exixir para entender que existe unha boa xestión do conflicto. Todo o demais está orientado por parte do espacio político a buscar unha salida cando non ven de quen ten que vir en primeira instancia. En Mareas que se amenazan con irse do espazo de Mareas de Paula do ambiente, Ben, eu chamaría a prudencia a todo o mundo. Creo que é normal, creo que é lóxico que todo o mundo se tomase uns días de reflexión despois dos acontecementos. Creo que teria sido favorable ou teria sido preferible que as decisións se tomasen con axilidade, pero tamén entendo que a prudencia é unha boa conselleira e da mesma maneira que boa conselleira para esta compañera tamén é boa conselleira para o conxunto das Mareas. Temos un compromiso que é non decepcionar. Temos un compromiso que é ofrecer unha alternativa. Estou seguro de que na vía de non decepcionar, na vía de buscar unha alternativa, na vía de ofrecer solucións, atoparemos ese camiño, por lo tanto, as Mareas poden estar seguras de que daremos unha solución que está acorde do que se espera de nós. Pensa que a súa posición pode ser debilitada no grupo? Me dá conta que a súa posición é contraria á da maioría. Non entendo a pregunta, se a miña posición, a miña dice. A túa persoa como voceiro dun grupo, porque tens unha clara diferencia de opinión respecto a que deberían ser as responsabilidades deste asunto. Ben, eu expreso a miña opinión como expresan o resto dos compañeros e de compañeiras. Xa expliquei, ademais, por que non o fixen antes. Aínda que puido trascender, eu preferín guardar silencio. Ademais, preferín, incluso durante as votacións, manter unha posición buscando precisamente ese equilibrio e buscando tamén os consensos, evitando posicionarme claramente, precisamente con esa finalidade. A idea é que, evidentemente, isto seña un punto e aparte na nosa forma de amosar como políticamente somos capaces de resolver os conflitos e que non o facemos pensando en nós mesmos. Os conflitos de Marea teñen que ser pensados, feitos pensando naquilo polo que viñemos a política, que é traballar polos demais, traballar pola xente que non coñecemos. E a pregunta que cabe facerse é, continuando no exercicio das súas funcións representativas, conforme a propia ética do espacio político, conforme os principios políticos do espacio que nos representamos. Por lo tanto, o respaldo, en primeiro lugar, hai que buscalo nos principios e nos valores éticos que son os que nos trouxeron a vida política. A min tamén, e a min, como me está preguntando pola miña opinión, esa é a miña opinión. Síntome respaldado, en primeiro lugar, por iso, porque eses compromisos éticos son os compromisos compartidos polo conxunto do espacio político. Por lo tanto, non só que vimos facer e a posición que vimos defender é esa posición que, en primeiro lugar, é compartida por todas as persoas que están na base, e non sempre dixemos que nos debíamos, en primeiro lugar, as persoas inscritas, e, en segundo lugar, o conxunto da cidadanía que temos asinado un contrato, e o noso contrato é un contrato ético, é un contrato de resignación democrática, é un contrato de renuncios privilexios, é un contrato de non abusar da función representativa para fins privados. E, polo tanto, entendemos que, cando non se apoia neses principios, o respaldo da xente que redactou e que impulsou eses principios na política e o respaldo da confianza política cidadá que temos. E, polo tanto, síntome respaldado nese sentido plenamente. Entendo, como expliquei antes, as dificultades de adoptar decisións dentro do grupo debido precisamente a esas relacións personais construídas ao longo de prácticamente 2 anos de convivencia e que dan lugar a uns afectos que explican, eu creo que en parte, esa situación. Creo tamén, como dixen antes, que aínda así é inxusto que colectivamente
apandemos todos cunhas responsabilidades que deben de ter unha asunción individual, non colectiva. E, polo tanto, diluir esa responsabilidade de forma colectiva entre o grupo parlamentario nos prexudica como conxunto. E, polo tanto, eu expreso a miña opinión de que é injusto que teñamos que padecer esa situación, sin que iso supoña un apartarnos da función que temos neste momento, tanto eu como vocero, como conxunto do espazo político, de exercer as súas funcións polas que fomos encomendados políticamente por parte do electorado e por parte de quen hoxe nos está mirando como alternativa para o noso país. Eu quero pensar que evidentemente se produce nunha clave mixta, supoño, porque estamos en política, ademais, porque non estamos nun entorno de desapego. Sin embargo, o noso tamén é o espacio dos cuidados e, polo tanto, nunca podemos desentender unha dimensión de outra. Creo, en todo caso, que a expresión desa opinión por parte do grupo non debe obstar a que, no último caso, hai un consello político que dá unha opinión política e que, en todo caso, existe un mecanismo de resolución inapelable que é o conxunto das persoas inscritas. Sí, por fiar un pouco o relato, a deputada Paula Quinteiro dá explicacións en todo momento do que sucedeu, se o incidente foi o sábado por la noite cando vos enterades, de Bontela, un pouco contar ese proceso. Para a toma de decisións de carácter político, é dicir, para o posicionamento do Consello Político, as explicacións foron dadas no seu momento por parte da diputada que tuvo oportunidade de explicarse nun trámite concedido de efecto, que se concedeu en dúas ocasións, para que pudese expresar libremente a súa opinión, a súa versión dos feitos. Nos, evidentemente, tomamos a súa declaración como un elemento importante da nosa deliberación, concorrente con outros elementos que tamén eran coñecidos polo conxunto da cidadanía e, polo tanto, a partir de aí foi como nos elaboramos, ou se elaborou no Consello a súa posición política, igual que tamén se deliberou eso no propio espacio parlamentario. Si, refiro máis ben a que principio dixo que levaron a labor de mediación, logo máis ou menos deu a admitir o que podía o estado policial. Non sei se pode dicir como que explicacións vos deu, se desde sempre mantivo o que pon, o que se reflexa no estado policial, ou se primeiro tomou esa versión inicial de que se espera unha labor de mediación. Ben, unha das razóns dos silencios efectivamente durante os días anteriores foi permitir construir sosegadamente de forma adecuada que fora o que sucedera para poder emitir unha opinión política, de tal maneira que se foi ampliando e complementando a medida que chegou o momento de facelo. Eu creo que é lóxico tamén e comprensible que por parte da compañeira se foran ofrecendo explicacións complementarias a medida que lle foron exixidas. Entón, eu aí creo que ese contexto está suficientemente explicado. Descoñezo cal son os motivos íntimos que levan a cada quen a tomar as decisións. En todo caso, creo que a decisión que la tome en términos políticos, unha vez coñecida a decisión do Consello das Mareas, ainda está por escoitar, de tal maneira que eu prefiro ser prudente e esperar as súas propias explicacións e non anticiparme a iso. Non serei eu que poña na miña boca explicacións que só debe darla. Creo que o período vacacional que acabamos de vivir foi para todos un momento idóneo para a reflexión e creo que esta semana debe ser o momento. Ainda que as miñas condicións son inescindibles, ahora mesmo, cando eu dixen aquí, expreso a miña opinión personal, é a miña opinión personal. Como vostedes saben, eu non falo polo grupo parlamentario cando digo que opino que esta compañera non debe continuar, esa é a miña opinión. Por lo tanto, aí non expreso a opinión do grupo. O grupo mayoritariamente expresou unha opinión o outro día mediante un comunicado e, esa é a posición mayoritaria naquel momento e, por lo tanto,
disociar unha cousa de outra, pero creo que chega un momento hoxe, no día de hoxe, onde eu tamén debía de expresar, porque non é correcto que durante moito tempo as únicas opinións que haxa ou a única información que haxa sobre cal é a miña opinión se saiba por medio de terceiros, e polo tanto creo que debemos de dar a cara sempre e en todo momento. E, por lo tanto, creo que chegou o momento tamén de facelo, e por iso hoxe comparecía aquí falando dos temas de actualidade política, que creo que son os que interesan ao conxunto da cidadanía e que non son temas menores, ademais, pero sabendo, ademais, que en todo caso unha das miñas funcións é explicar o noso proxecto.